O edificio de a Fundación acolleu neste xoves unha xornada centrada nos factores necesarios para asegurar a sostenibilidade do monte galego. Bueno, pues como su título indica, qué factores afectan a la sostenibilidad del monte galego, ¿no? Que son muchos, son muy complicados, hay intereses interpuestos, hay mucha demanda sobre qué funciones y qué uso se le debe dar a los montes, y todo eso hay que coordinarlo de alguna manera, ¿no? Unha xornada moi importante que contou con coñecidos ponentes e especialistas nesta materia. Bueno, aquí, como vais a ver, va a estar todo el sector hoy, ¿no? Está todo el sector forestal, está la parte de investigación, porque está el centro Lourizán, hay muchos productores forestales importantes, hay asociaciones importantes, estamos nosotros, que somos la industria, está todo el mundo hoy, ¿no? Bajo mi punto de vista, la importancia es altísima, es decir, el monte está ahora mismo en el ojo del huracán de todo lo que es la bioeconomía, el cambio climático y todas las políticas, digamos, más vanguardistas de la Unión Europea. Y precisamente por eso, pues en el panel de esta jornada, pues hay personas de la industria, hay personas representantes de los productores, de la academia, es decir, de las universidades y de, digamos, todo lo que es la cadena del sector. O conselleiro delegado da empresa Ence dixo nesta xornada que mellorar a xestión das plantacións de eucalipto aumentando a súa productividade e mellorar parte de aquelas superficies que estean abondadas sería suficiente para atender a demanda de eucalipto da industria, sen necesidade de incrementar as hectáreas adicadas a esta plantación, incluso asumindo certa diminución. Bueno, nosotros, después de mucho reflexionar, hemos llegado al convencimiento de que tenemos que ser sensibles a las necesidades de la sociedad gallega, ¿no? Y está claro que el crecimiento indiscriminado del eucalipto hay que pararlo, y está claro que se puede generar la madera que necesita la industria de forma sostenible con menos hectáreas de las que hay hoy. Os estudos que Ence realizou nos últimos anos revelan que en Galicia hai na actualidade unhas 134.000 hectáreas de eucalipto sen xestión ou cunha xestión moi deficiente e que son un perigo de incendio. Colmenares tamén indicou nesta xornada que será necesario que a administración pública compense ao propietario polo cuidado e limpeza das hectáreas que deixen de ser eucaliptables para evitar incendios e facendo desta maneira viable a plantación de especies autóctonas.